A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cecilia Vázquez, participou hoxe en Noia na presentación do proxecto de cooperación internacional Lidera, impulsado pola Xunta de Galicia, e no que participan ademais outras entidades galegas e portuguesas. O obxectivo desta iniciativa non é outro que poñer en valor as capacidades laborais e de emprendemento da xente nova, que reside tanto en Galicia como no norte de Portugal. No queremos abandonarlos en este proceso, evidentemente, queremos cederles el espacio y también que no se encuentren solos, porque es algo que sí que nos llevan diciendo pues mucho tiempo. Está muy bien poner en marcha pues viveros de empresas, centros de emprendimiento, etcétera, etcétera, pero lógicamente los inicios, y eso lo sabemos todos, los que pusimos en marcha alguna iniciativa empresarial, pues son complicados y por lo tanto pues los acompañaremos tanto en el ámbito formativo como en el ámbito de tutorización individualizada. Por lo tanto, tendrán todo nuestro apoyo y por eso, citaba como parte importante del proyecto a los directores y responsables de estos espacios, que serán los que un poco, coordinarán y tutelarán todas estas acciones. A Dirección Xeral de Xuventude actúa como actor principal desta proposta, na que ten como socios galegos a Fundación Galicia Europa, a Cámara de Comercio de Santiago e a Asociación Comercial de Emprendedores de Galicia, ASCEGA. Na parte portuguesa, as institucións que participan neste programa son o Instituto Portugués do Deporte da Xuventude, a Federación Nacional de Asociacións Xuvenís e a Comunidade Intermunicipal do Ave. O proxecto ten de prazo de execución ata o ano 2019 e levarase a cabo en tres fases principais, denominadas Crece, Cataliza e Emprende. Entre outras sedes, na zona, ademais da de Noia, a Dirección Xeral de Xuventude porá a disposición do programa tamén o Espazo Xoven de Vilagarcía.